Seis clubes de rugby ultiman un proxecto chamado a servir de exemplo, xa non só a nivel deportivo, do moito e do bo que se pode ofrecer traballando unidos aos dous lados da fronteira. Fronte ao discurso repetitivo, sen feitos, tantas veces escoitado, de algúns dos que máis deberían aproveitar a historia e a conexión entre Galicia e Portugal, os ingleses, ca lei da Universidade de Vigo, Pontevedra Rugby Club, tres equipos da Primeira División Galega, e o Braga Rugby, Guimarães Rugby e Arcos de Valdevez, conxuntos do norte portugués do Campeonato Nacional da Primeira División, segunda categoría en Portugal, uníronse para materializar unha prometedora asociación en forma de competición interrexional. Torneo Ponte do Miño é o nome elexido, se ben David Lema, director deportivo do club Vilagarciano e un dos promotores xunto a integrantes do organigrama técnico da Universidade de Vigo, aclara que o que está a punto de se materializar é unha liga en formato seis nacións, con cinco partidos por temporada a unha soa volta e a súa orde de xogo invertíndose no seguinte ano. O torneo incrustaríase, sería colocado nas datas libres dos respectivos calendarios de Liga Federativa Galega e Portuguesa. O proxecto, adianta Lema, vivirá o seu bautismo en outono deste mesmo ano 2024, aínda a pesar dos problemas encontrados no camiño e coa vocación de pulir, de matizar, de aperfecioar detalles co tempo. Un proxecto que nace cunha vocación unívoca. Os seis clubes queremos ter máis partidos dun nivel alto, declara o director deportivo dos ingleses Rugby Club, para deixar claro, non queremos torpedear as competicións oficiais, nas que compiten actualmente e nas que o seguirán facendo. Polo contrario, a modo escalado da Superliga soñada por outros, sería como o interese deportivo que move a uns colectivos impulsados polo simple amor á práctica do rugby e que nos últimos anos viron como poder continuar a facer o que máis lles gusta é cada vez máis difícil. Neste aspecto, David Lema recorda o problema que os clubes punteiros galegos levan arrastrando xa desde hai máis dunha década. Desde o ano 2013, a Federación Española de Rugby liquidou a Primeira Nacional, a súa categoría de bronce, deixando as entidades modestas para os que xogar na División de Honra B resulta económicamente imposible, sen unha liga na que poder competiren con equipos de outras comunidades autónomas. Unha situación que padece hoxe até o Calei da Universidade de Vigo, que se codeara coa elite do rugby español e que tamén padeceron as tres entidades do norte de Portugal que se sumaron ao futurible torneo Pontes do Miño. Todos os seus deslocamentos eran de Lisboa para baixo e decidiron dar un paso atrás, centrarse en formar xogadores e deixar de tirar os cartos, sinala o Arousán. 2 y 1, 2, 3, sí. A intención dos organizadores é chegar á Asamblea Anual da Federación Galega de Rugby con todos os flecos pechados para conseguiren o torneo, ademais de arrancar, que o fará xa pase o que pasa, seguro o técnico ourensán, reciba desde o primeiro minuto a etiqueta de oficial. As federacións implicadas, a Galega e a Unión do Norte, xa deron o seu visto bo á Liga, esta especie de torneo Pontes do Miño a disputar entre setembro e outubro seguramente deste 2024 por un lado e por outro en xaneiro e febreiro de 2025. A competición será pechada nas súas primeiras 4 temporadas a fin de facilitar a súa consolidación. Co esa idea, os seus promotores dirixíronse ao Eixo Atlántico, a Asociación de Concellos da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, que promove iniciativas de cooperación transfronteiriza para que respalde a competición. Isto é o que escribía Pablo Penedo para a Voz de Galicia na súa sección de Vilagarcía, baixo título "Seis clubes de rugby galegos e portugueses montan a Liga Pontes do Miño, un seis nacións promovido por o clube Os Ingleses e a Universidade de Vigo". Hola, moi boas, eu son Germán Estévez, o Germano á portuguesa, e como acabades de escoitar, temos esta noticia de maio, publicada na Voz de Galicia. Hoxe falamos de rugby, falamos de deporte transfronteirizo e facémolo cos seus protagonistas. Benvidos! E benvidas! Estamos aquí en Radio Ariz, como sempre, en 107.2 da FM, con Carlos nos mandos técnicos. Hoxe falando deste torneo Pontes do Miño, que pode significar un antes e un despois en canto á mobilidade dos clubes deportivos nunha competición semioficial ou prácticamente oficial, agora non lo confirman os seus protagonistas, e que, como digo, pode ser un punto interesantísimo para demostrar a proximidade e a necesidade de achegar as dúas beiras do Miño. Vamos xa coa entrevista que tivemos o gusto de realizar por teléfono nunha videochamada. Falamos con Alberto Fernández Grifón, do Pontevedra Rugby Club, e tamén con Felipe Machado, do Clube de Rugby Arcos de Valdevez, un presidente, outro vicepresidente dos seus respectivos clubes, que nos atenderon gustosamente como dous dos futuribles seis equipos que conformarían esta liga, este torneo estilo Seis Nacións de Rugby. Falamos xa con eles. Moi ben, pois estamos aquí neste episodio do Galiportus, falando de Galicia-Portugal voz a voz, como sempre. Xa sabedes, achegando un pouco as dúas beiras do Miño, hoxe temática deportiva, estamos xa falando de rugby, ou de rugby, como pronunciamos mal deste lado norte do Miño, e temos connosco dous convidados ao quen lle agradecemos moito a súa presenza. Temos desde Pontevedra, Alberto Fernández Grifón, o presidente do Pontevedra Rugby Club. Moi boas, Alberto. Moi boas, Germán. E de Arcos de Valdevez, ao sul do Miño, temos tamén a Felipe Machado, o vicepresidente do Arcos Clube de Rugby Arcos de Valdevez. Moi boas, Felipe. Olá a todos, olá. Comezo por ti, Alberto. Como apetécenos moito falar hoxe de deporte non tan habitual, non tan profesional, como é a situación do rugby en Pontevedra? Pontevedra sempre foi unha cidade moi asociada tamén ao balonmán, ao handebol, como din os nosos veciños, tamén ten moita tradición aí coa cuestión da Furia Granate do Pontevedra. Como é a situación concreta dun deporte como o rugby en Pontevedra? Pois a verdade é que non hai queixa. Dentro das nosas realidades, tanto do norte de Portugal como de Galicia, que temos as nosas propias problemas, que seguro que durante a conversa sairán, que por eso precisamente surden proxectos como o noso, non? Pois en Pontevedra, a verdade é que estamos vivindo un bo momento. En Pontevedra temos dous clubes de rugby. No noso caso, que é o club con máis fichas federativas da cidade, temos equipas tanto en feminino como en masculino, despois equipas en todas as categorías de formación, dende 6 anos ata 18. Así que, bueno, estamos nun momento en que precisamente o que necesitamos é un espazo máis grande onde crecer, o momento de xogar, porque hai certa endogamia no rugby galego, sempre enfrentándonos os mesmos, e temos que abrirnos, evidentemente, ademais a unha realidade xeográfica, cultural e histórica a nosa propia, non? Que é a do norte de Portugal, e por eso penso que para un clube como o noso é fundamental que estes proxectos e que mirar para o sur das raias o noso futuro. Uh -huh. Agora vamos un pouco con todo iso. Felipe, contanos tamén como é a vosa perspectiva desde Arcos, como está a situación do rugby na vosa vila e tamén en todo o norte de Portugal. Como vedes? O rugby tem uma espécie de de bipolaridade em Portugal começa a ter, porque há um efeito do Campeonato do Mundo em que temos uma seleção que fez coisas bonitas no último Mundial e que temos clubes que estão a aproveitar esse balanço para se projetar e para crescer. E o que tem acontecido é que ao longo dos anos tem havido um fosso, uma diferença muito grande entre alguns clubes da zona de Lisboa e o resto do país. Acresce a isto que o rugby tem crescido mais, com mais clubes a surgirem na zona sul de Portugal do que na zona norte. Na zona norte há quatro clubes que têm equipas, quatro, não, cinco, seis, seis clubes que têm equipas séniores, mas todos eles, à exceção de um, jogam nos campeonatos secundários. E, portanto, a situação do rugby no norte não é, do ponto de vista demográfico, não é muito má, porque tem havido crescimento, mas do ponto de vista competitivo há muito para fazer, porque quando chegamos ao topo da pirâmide, aos clubes mais competitivos, aparecem as dificuldades. Nós em Arcos de Valdevez vivemos um problema tradicional que é também o da Galiza, que é o isolamento geográfico. Nós somos o clube mais a norte de Portugal e para contactar com estes clubes que estão num crescimento e com uma dinâmica diferente, também com mais população, com mais apoios, obviamente, mas nós, para conseguirmos jogar, temos que ir com regularidade ao sul, sobretudo a Lisboa, e portanto estamos a falar de deslocações sempre de 800 km no mínimo, 400 para cada lado. E portanto o que nós vimos nesta possibilidade, sabendo também que a Galiza vive este problema de isolamento, para fazer crescerem os clubes, e houve a experiência do Vigo, e houve a experiência de Ourense quando jogaram na Honor, que tiveram muitas, muitas dificuldades, e muitas delas causadas pelas deslocações, que são maiores ainda que em Portugal, porque 400 km da Galiza é fácil, mas para jogar no País Basco ou para jogar na Catalunha são muitos mais. Houve a ideia, não foi nossa do Cravo, mas é uma ideia que acarinhamos a muito, nós sempre fomos muito partidários dos laços com a Galiza, de fazermos este, eu não lhe queria chamar de torneio, porque aqui o objetivo, neste momento ninguém tem o objetivo de ganhar, nós temos um objetivo de crescimento conjunto, de nós temos a possibilidade de jogarmos uns com os outros, de melhorarmos o nosso nível e de fazermos mais jogos com mais facilidades, quer logísticas, e em termos desportivos também é atraente para jogadores amadores terem uma experiência internacional. Para todos os efeitos é uma experiência internacional. Para nós é tão caricato que o nosso grande rival no norte, que é o Clube no Porto, fica mais afastado de Arcos de Valdevez do que fica Vigo, por exemplo. Nós estamos mais cerca de Vigo do que estamos do Porto. E por isso, esta ideia do Pontes do Minho, que era o nome que nós tínhamos falado para esta competição, o encontro de vontades, sobretudo, tem muito a ver com isso, fazermos aqui um caminho, não começarmos com um torneio muito estruturado, e nosso objetivo era chegarmos perto de um modelo parecido com um torneio de grande referência na Europa, que é o Torneio das Seis Nações, mas de darmos passos para crescermos desportivamente e em termos de organização. E, portanto, acho que esta ideia, e como toda a gente está de boa fé e com entusiasmo, só tem que começar. Agora vamos un pouco con todos os detalles da Liga, que xa fuches adiantando, Felipe, podía ser o nome de Pontes do Miño, e, bueno, pois, un pouco o que comentas, busca pois entrelazar lazos, valga a redundancia, e tamén un pouquiño pois que equipos dun e do outro lado do Miño pois se poidan encontrar nesa facilidade tamén das deslocacións, non? Dos traslados, que son moito máis cómodos, o que comentas. A nivel de Portugal xa nos foi Alberto Felipe comentando da circunstancia de ter que ir a Lisboa. Coméntanos un pouco como é a circunstancia no Estado, do lado de España, para é un pouco a que non estamos tan afeitos a escoitar falar de rugby, sabemos moitas veces as divisións de fútbol, Que pasa co rugby? Como son as categorías e cales son os condicionantes que fai que moitas veces os equipos galegos pois teñan que, bueno, pois ter que ir ao País Vasco ou Cataluña, como dicía Felipe? Como son as categorías? Sí, de feito, os últimos anos foron especialmente claros nesto, non? Dende Galicia é especialmente complicado, un dos territorios que claramente ten máis dificultades para competir a nivel estatal. De feito, nos últimos anos, ata catro equipos galegos renunciaron a competir en categoría estatal porque, como dicía Felipe, nun esporto como o noso, con xogadores amateurs, unha equipa galega, para que se facía este cálculo o presidente de outro clube galego, parte con aproximadamente uns 150.000 euros de presuposto de menos que calquera equipo español medio. Calqueira saltar dende a Liga Galega a primeira categoría estatal que chegarías, que sería a División de Honra B, supón empezar a desplazarte sistemáticamente ao País Vasco, a Cataluña, a Madrid, etc., dependendo da organización de que cada ano teña. De feito, ao final deste mes estaremos na Asamblea da Federación Española de Rugby falando destas cousas. Pero temos moi pouca forza dende Galicia, evidentemente. Entón, esa é a realidade. O rugby galego está a crecer máis lentamente do que probablemente todos quiseramos, pero está a crecer, o número de fichas vai crecendo ano a ano, pero a incapacidade de chegar á seguinte categoría con un mínimo de igualdade fronte a outras clubes do Estado é un problema. Nos, a última experiencia que tivemos foi en feminino, en División de Honra B, e para que vos fagades unha idea, ningún dos partidos se disputou a menos de 500 kilómetros de Galicia. Caramba. Caramba. Claro, esa é a realidade, non? É unha realidade, por outras cousas, pero moi parecida á do norte de Portugal. Históricamente somos zonas onde, por suposto, que saiu moito talento, moitas xogadores, xogadoras extraordinarios, pero a pesares de todas estas dificultades. Si, como dicía Felipe, en Portugal o 80% das fichas federativas de calidade portuguesas están na zona de Lisboa, en España sucede algo relativamente parecido. Un país moito máis grande, pero en vez de unha Lisboa hai dúas ou tres Lisboas, máis o problema é o mesmo. Mentres non se entenda de outra maneira, e sobre todo o que precisamos é abrir a mente precisamente a que a territorialidade non ten por que ser coincidente con o Estado en moitos casos. Non? Non significa que renunciemos ni moitísimo menos a xogar as competicións que son as nosas, mais é lógico que miremos os uns para outros para crecer non só a nivel deportivo, senón tamén organizativo. Ser quen de levar a cabo un proxecto como este vai supoñer para os seis clubes que estamos lanzando pois un esforzo a nivel administrativo, organizativo, legal. Despois seguramente falaremos de temas como os seguros, as viaxes, pero que os problemas non poden ser unha excusa para facer o que creo que todos entendemos como bo para todos. Temos que ter unha relación regular, temos que poder xogar partidas de forma regular, legal, ben feitas, e de feito poñer isto en valor, que aínda que sexan partidos fora das nosas ligas regulares, poñelas en valor por como que son, poder poñer ante os nosos concellos, diputacións, Xunta de Galicia no noso caso, poñer en valor que somos quen de sacar adiante unha competición que non deixaría de ter un carácter internacional, por moi humilde que sexa, en este caso creo que todo, como dicía Felipe, todo nos leva a elo, todo o que podemos sacar delo é positivo. Para acabar un pouquiño con esta puntualización da túa parte, Alberto, comentas entón que a Liga, unha vez que saes da Liga Galega, que digamos sería na que, bueno, pois a maior parte dos equipos comezan, tes que ascender, ou bueno, vas a ascender, se podes, a unha Liga Española B, e depois está a Liga Española A, non? Digamos que hai dúas categorías, e aí é onde te enfrentas un pouco ao que comentas, a esas varias Lisboas do lado español que basicamente, supoño, corríxeme se me engano, como acontece pois na natación ou no hockey ou en tantos outros deportes minoritarios, Cataluña é a que manda, seguida tamén de Madrid e de País Vasco, non? Sí, no caso español hai como certos centros, Madrid, Cataluña, País Vasco, onde se concentran unha enorme cantidad de fichas federativas, pero nos casos que pos ti, Felipe vai me entender moi ben, o rugby é un deporte moi peculiar. Non trasladas a 15 deportistas, 10 deportistas máis unha equipa técnica. Nos, un desplazamento dunha equipa de rugby, como a mínimo son 27, 28, 30 persoas. Podes imaginar o gasto económico, ademais de, evidentemente, o gasto persoal que supón para xogadores de carácter amateur que teñen que facer uns desplazamentos moi complexos e que non é sinxelo de facer compatible cos seus traballos, cos seus empregos. Entón, as circunstancias da rugby neste caso multiplícanse. De feito, nós aquí en Pontevedra temos. Pontevedra é unha cidade de deporte onde hai clubes de altísimo nivel en moitísimas disciplinas. Aínda hai pouco falando temos un clube de tenis de mesa de primeirísimo nivel español, pero claro, decíame, os seus desplazamentos fanse nun coche. É difícil, evidentemente, pero os seus desplazamentos nun carro de cinco persoas podes desplazar prácticamente a equipa que vai competir esa fin de semana. Non? O caso de rugby é moi complexo. Fletar un avión, autobuses, hotéis, multiplícase por, xa te digo, 25, 27 persoas. Porque o que no, é o que nos comenta Alberto, Felipe, claro, un equipo de rugby son, arrancamos de 14 persoas, non? Que son os que van saltar o terreo de xogo, os que van facer o partido, digamos que é un dos deportes de equipo con máis xogadores. Coméntanos un pouco tamén, que nos interesa moito, e agora, repito, vamos cos detalles da Liga e da idea do proxecto, mas as dificultades que tendes tamén, que vedes aí en Arcos e nos equipos do norte de Portugal, para un pouco como xogadores amadores, non, amateurs, para compatibilizar a vosa vida, para que se faga unha idea ao ouvinte tamén do difícil que é dedicarse a un deporte que exixe moito á vez que tes outros traballos. Nós temos um. Sou eu a falar, não é? Sim. Nós temos um desafio, um dos problemas que nós temos e que tem a ver com as singularidades do rugby é o número de jogadores. E nós sabemos que para cada jogo precisamos de 15 jogadores para jogar de início, mais 8 suplentes. E depois outro problema que se causa ainda com vidas amadoras e com deslocações grandes é que nós não fazemos uma temporada com 23 jogadores. Se nós formos ver o efetivo de uma equipa profissional, são perto de 40 atletas e é muito difícil para equipas de centros populacionais pequenos, porque Portugal é um país pequeno e mesmo Braga, que é uma cidade grande, também tem muita oferta desportiva e tem dificuldade em garantir um número grande de jogadores inscritos, em garantir um número de jogadores que permita ser competitivo ao longo de toda uma época. Nós temos aqui o Campeonato de França de Rugby, o Top 14, que é talvez o maior campeonato europeu, terminou na semana passada. A equipa que ganhou o campeonato utilizou 59 jogadores. Uau. Nós temos que fazer isto com um grupo de 30. E o que nós sabemos também, para além das questões próprias do jogo, porque são as lesões, como todo o desporto, quanto mais evolui, o rugby não é um desporto violento, que fique claro aqui. É um desporto duro, mas não é violento. O Alberto sabe do que eu estou a falar. Mas nós sabemos que à medida que nós aumentamos o nível, Há mais lesões e há mais jogadores impedidos de jogar no próximo fim de semana. E há outra questão que também se põe, sendo jogadores amadores, nós não podemos garantir 100% de presenças de um jogador durante a competição, porque também tem uma vida profissional, tem uma vida familiar e, portanto, é muito difícil eles garantir estes 100%. O que é que nós fazemos em Portugal como forma de atenuar este problema? Fazemos jogos aos sábados, mesmo que isto não seja de um ponto de vista técnico e físico muito interessante, porque o que é que nós fazemos? Treinamos 3 vezes por semana e o último treino é a sexta-feira, ou seja, treinam na sexta-feira e jogam no sábado, o que é incorreto, precisavam de tempo de recuperação do treino, isso vai, mas jogam no sábado para depois darem o seu tempo à família no domingo, minimizando esta questão. Claro que quando temos uma deslocação de 500 km, estamos a dizer a esse jogador que vai jogar, vai trabalhar na sexta-feira vai chegar a casa às 11 da noite e às 6 da manhã vai entrar num autocarro e vai regressar às 2 da manhã de domingo. Portanto, tem um domingo, o domingo que devia ser para estar a descansar no sofá, tem que ir com a mulher e com os filhos fazer o que quer que seja. E, portanto, isto tem sido e é um dos problemas de quando nós alargamos o nosso patamar competitivo. Nós estamos a jogar na divisão equivalente à Honor B em Espanha, estamos a jogar uma competição nacional e temos estas dores. Felizmente que, como a competição também tem poucos clubes, tem alguma liberdade de datas, porque nas divisões de honra os calendários internacionais asfixiam as competições, porque depois é preciso compatibilizar isso tudo. O que também a Federação compreensivelmente fez o ano passado foi 3 jogos, um jogo de descanso. 3 jogos, um fim de semana de descanso. Para que seja possível compatibilizar isto tudo. Obviamente que todos nós sabemos que quanto mais jogarmos, mais evoluímos, fisicamente, tecnicamente, competitivamente, e quanto mais jogarmos, mais sólido também é o clube desportivamente. Portanto, aqui é jogarmos perto com quem tem as mesmas dores que nós, que são os clubes galegos, não é? Os clubes galegos têm precisamente as mesmas dores que nós, vivem de outro problema, que é uma certa asfixia, porque estão sempre a jogar com as mesmas equipas, estando numa competição regional. Nós também, embora estejamos numa competição nacional, tanto o Braga como o Guimarães, que são as equipas que estão aqui no Pontes do Minho, jogam na mesma divisão que nós. Portanto, já nos aconteceu, na época passada, jogámos 5 vezes contra o Guimarães. Jogámos 4 contra o Braga, 4 vezes contra o Braga, 3 contra o Guimarães, e no ano anterior também tinha sido algo parecido. E, portanto, interessa-nos é variar aqui com o aliciante de ser um jogo internacional. É sempre um jogo internacional, é sempre uma experiência diferente. Uhum. Isto o que nós pensámos foi pôr estes jogos, como temos calendários difíceis de compatibilizar, porque ainda não há, e é uma coisa que é uma pena grande, um entendimento e uma coordenação entre a Associação de Rugby do Norte e a Federação Galega de Rugby, porque poderíamos, inclusivamente, durante algum tempo tentámos, eu fiz parte da Associação de Rugby do Norte durante alguns anos, e uma das coisas que tentámos foi compatibilizar o calendário dos jogos dos nenos portugueses com o calendário dos nenos espanhóis, para nós podermos ir à Espanha e os jogadores galegos poderem vir a Portugal e termos aqui este efeito garantido, com mais um atraente, jogos internacionais, com crianças funcionam muito bem, e de fazer algo diferente, e com uma experiência diferente, porque as regras em Espanha e em Portugal são ligeiramente diferentes, que levam a pressupostos de regra diferentes, mas a exposição dos jogadores a isto tudo é sempre motivo de enriquecimento. Portanto, e por isso, peço desculpa, o que nós pensámos era nós fazermos 3 momentos para os nossos jogos, um no início de época nos jogos de preparação, para o Vigo não estar fazer um jogo de preparação com o Pontevedra e o Pontevedra fazer um jogo com o Vigo, nem Arcos fazer com Braga e Braga com Arcos. Fazemos nesta competição, nesta perspectiva de fazermos depois, num segundo momento, que há uma pausa que normalmente que é dos campeonatos, é a pausa das 6 nações, que é da atividade internacional dos campeonatos, competições internas ficam com menos jogos, e por fim no final de época, porque Um dos problemas que temos também é que as competições acabam cedo, como é um desporto amador, nós temos praticamente 7, 8 meses de competição. E o que acontece é que quando um jogador para de jogar em maio, volta a jogar em setembro e é demasiado tempo para estar parado. Portanto, podendo alargar o período de jogos com jogos de menos esforço logístico e menos sacrifício pessoal, ganhamos todos porque mantemos os jogadores em mais atividade e é mais fácil começar a época seguinte. Un pouco con todo o que nos conta Felipe, Alberto, digamos que para que eu me vaya aclarando tamén, temos entón unha proposta de torneo moi interesante a realizar a partir do próximo outono, no que estarían os tres equipos principais do lado galego, digamos os ingleses de Vilagarcía, a Universidade de Vigo e vos, o Pontevedra Rugby, e do lado do norte de Portugal, pois, digamos, os tres máis clásicos, como di Felipe, o Arcos, o Guimarães e o Braga. São os três clubes com mais ligação à Galiza. Correcto. O que está num patamar mais elevado é o CDUP, mas o CDUP não tem calendário, porque eles começam as competições mais cedo. Nem sei se tem interesse numa competição deste género, porque também começámos a afastar-nos, o CDUP fica a 100 km da fronteira. Portanto, à medida, portanto, um jogo entre os ingleses e o CDUP já não é uma deslocação pequena. Por exemplo, entre Vilagarcía e Porto já não é uma deslocação pequena. Non, também. Claro, sí. Sí, Alberto, un pouco, de onde parte a idea, de que lado, como son os contactos, en que punto está tamén o proxecto e cales serían as dificultades para leválo adiante? Antes comentabas a circunstancia dos seguros, non sei se tamén do lado da Federación Española ou da Federación Portuguesa habería algunha traba, algunha barreira por tratarse dun campeonato internacional? Sí, estamos a rir un pouco Felipe mais eu porque a loita cas federacións é unha tradición tamén no noso esporto, non? A ver, de onde surde? máis que de onde surde actualmente, hai que pensar, surde dunha forma absolutamente natural. Eu penso que dende sempre o norte de Portugal e Galicia, e sobre todo o sur de Galicia, mirámonos uns a outros. Dende sempre hubo contactos, dende sempre hai partidos amigables, organizados con máis ou menos regularidade. E surde porque é natural. Isto non é nada forzado, non, é absolutamente natural. Responde a necesidades objetivas e a unha realidade xeográfica obvia. Dende Braga a Pontevedra hai menos distancia que dende Braga prácticamente o 80% dos partidos que podes xogar, por poñer un exemplo. O mesmo pasa con Arcos e despois tamén. Sí, pero Alberto, disculpa, Alberto, disculpa, pero en que momento, máis alá dos partidos dos xogos amigables que xogades moitas veces no verán ou en época máis baixa de partidos, en que momento, pois non sei, algún de vos ou algún do outro dos equipos que poderían participar no Pontes de Miño, en que momento hai ese telefonazo, esa cousa de "Ei, e por que non facemos isto?" Bueno, penso que máis que un, houbo varios en varias direccións, non? Houbo dende Braga un interés moi claro dende o primeiro momento, dende Vigo, dende a Dirección Técnica de Vigo, da Universidade de Vigo tamén, e sobre todo que dende os primeiros contactos, que poden ser un pouquiño máis irregulares, digamos, vamos, nas primeiras a todos pusémonos a unha. Todos temos moi claro, non hai que é bo para todos, non temos dúbida. Despois, haberá que desenrolalo. Hai que, como dicía Felipe ao principio da conversa, hai que pensar nel nun principio como unha fórmula fundamentalmente para darlle máis xogos aos nosos xogadores, máis diferencia para xogar con diferentes formas de entender o rugby. E xa non só para os equipos senior, tamén para as categorías de formación, porque aínda non o falamos, pero outra das ventaxas a medio plazo desto é abrir canles nas cais o mesmo que te viaxa o equipo senior, podes levar unha equipa de menores de 18, de menores de 14, de menores masculino e femenino, por suposto, sempre que se poda. Porque outra das ventaxas que teñen clubes que viven en espacios onde teñen moitas máis fichas federativas e moitas máis equipas e clubes ao seu arredor, xa non é só o equipo senior e onde quera competir, senón o desenrolo dos xogadores en formación. E aí, como dicía ben Felipe, as pequenas diferencias que pode haber, incluso normativas en categorías de formación. Cales son esas diferenzas, Alberto? Disculpa, que pequenos matices hai? Bueno, fundamentalmente no rugby nas primeiras idades, sí, nos meninos, a introducción do contacto é diferente nun sitio que noutro. Perfecto. Sí, o número de xogadores, e todo iso, fora de ser un problema, é unha oportunidade maravillosa para enfrontar os nenos a ser adaptables, a que eso leva a que o xogador de enfrente xogue lixeiramente diferente. E iso pero Arcos está máis acostumados aos clubes do sur, precisamente pola competición, normalmente desenrola as súas competicións, pero nós, como falábamos antes, temos un problema de endogamia. Nós temos un problema de que sempre xogamos nun espazo onde todo o mundo xoga o mesmo, todo o mundo entende da mesma maneira, busca as mesmas solucións, e é fermoso atopar a un neno ou unha nena de 14 anos que atopa unha solución diferente. E iso tamén temos que todo isto tamén nos vai levar a abrir máis fiestras onde realmente podamos atopar lugares de encontro xa non só para os equipos. En canto aos equipos senior, falabas ti de como se organizaría. Fundamentalmente, penso que os seis clubes temos claro que temos que ser, ao menos agora, moi dúctiles. Ser capaces de adaptarnos a que, como dicía Felipe, temos fechas diferentes, ventanas de traballo diferentes, pero ser quen de empezar a obligarnos a atoparnos no campo, independentemente da época do ano que sexa. Como dicía Felipe, sin obsesións por ser gañador de nada, sino por ser gañadores do que lle estamos dando aos nosos clubes e aos nosos xogadores para o futuro. De atopar un lugar de encontro internacional, porque o é, e temos que sacar peito delo, é internacional, é un esforzo organizativo moi grande por parte de clubes amateurs que estamos a facer un traballo fermosísimo que seguro vai salir adiante, e penso que pode ser un exemplo xa non só para o rugby, senón para outros estamentos deportivos e non deportivos entre Galiza e o norte de Portugal, porque temos que atoparnos en moitos lugares. Eu falabas antes do balonmán en Pontevedra. De toda a vida, os partidos amigables de pretemporada do Teucro aquí en Pontevedra eran sempre, un dos primeiros era sempre contra algún clube do norte de Portugal. Eso é o natural. Agora temos un reto fermosísimo, xente como Felipe, como todos os presidentes dos clubes involucrados, temos un reto fermoso de facer eso que é natural, facelo orgánico, legal e para o futuro, e con uns cimentos fortes. E aí entramos nos problemas que falábamos, non? Falabas das federacións. Históricamente, houbo momentos para todo, pero históricamente a Federación Española foi moi reticente a que clubes españoles xogaran fora das fronteiras españolas. Entón, outros intentos, outras... eu acórdome dunha cena preciosa en Santiago, con toda a plana maior da Federación Portuguesa e Española, por un partido que se xogou entre España e Portugal en Santiago de Compostela. Naquel momento, o que daquela era presidente da Federación Portuguesa levantouse e dixo directamente ao presidente da Federación Española: deixen que os clubes galegos xoguen en Portugal cando queiran. Eso non sempre foi así, tamén houbo problemas polo outro lado, E agora o problema fundamental que temos é de carácter administrativo, ten que ver, non sei se Felipe ve outros problemas tamén máis importantes, pero o primeiro é o tema dos seguros. Calquera deportista en calquera país xoga con un seguro de accidentes deportivos e o que cubre en Portugal e o que cubre en Galicia non teñen exactamente as mesmas condicións. Entón, atopar un punto de encontro aí para facelo agora mesmo, curiosamente, neste ano, probablemente os galegos teñamos máis fácil baixar a Portugal, e xa dixemos todos que así de dispostos estamos, pois baixaremos todos, non hai problema ningún. Pero temos que atopar por aí e temos que as nosas administracións teñen que entender que nos teñen que acompañar. Xa nos din cales son os problemas, agora que nos digan como entre todos atopar as solucións, porque isto é bo para todos. Sí. Felipe, un pouco pois en relación tamén co que comenta e o que lle preguntamos a Alberto, non? Que comenta Lisboa, porque sempre se fala dos problemas que ten esta España tan diversa e tan plural e con Madrid facendo presión sempre os cataláns, os vascos, que di Lisboa respecto do norte bueno, con esta circunstancia de poder xogar o norte coa Galiza e que pasa cos seguros, que pasaría cos viaxes, que pasaría mesmo cos árbitros tamén? Nós aqui na questão dos seguros, nós tivemos aqui um tempo de stand-by, porque o problema que os clubes da Galiza tinham não era o mesmo que o nosso. Nós, quando falamos nisto da federação, nossa federação é muito sui generis. Ah, interessante, façam, façam. Mas quando chegamos ao momento em que é preciso organizar e dar substância às coisas, as coisas acontecem mais devagar. Nós sabemos que não vamos ter, do ponto de vista federativo, resistências, até por uma questão, até me fica mal dizer isto, mas os clubes de Lisboa, quanto mais longe estiverem de nós, melhor para eles, porque nós não estamos a incomodar, porque quando nós vamos lá, eles têm que vir cá ao norte. E, portanto, eles dizem que eles vão jogar com os espanhóis, não vão jogar connosco, melhor ainda. Portanto, nós não sentimos esse tipo de não posso dizer que tenhamos apoio institucional, não temos, mas também não posso dizer que temos resistência institucional. Estamos por nossa conta. Agora, realmente, e este tem sido o grande problema dos seguros, porque a questão dos seguros em Espanha é mais exigente que em Portugal, as coberturas são maiores e quando as coberturas são maiores os preços também aumentam. E todos os clubes envolvidos neste projeto têm orçamentos limitados. Têm orçamentos limitados, têm dirigentes amadores e, portanto, não é fácil encontrar aqui uma solução eficiente e barata para fazer a questão dos seguros. As outras questões, como a arbitragem e o resto, que também nós, quando nós testarmos a nossa federação a dizer precisamos de um árbitro para este jogo, eu já sei qual é a resposta, então vocês pagam a despesa do árbitro, não é isso que se pretende, o apoio institucional não é esse, mas nós resolvemos, nós acordámos numa das reuniões que a forma mais simples seria, isto não é o torneio das Seis Nações, não é o campeonato do mundo, nem é uma competição daquelas como a gente vê de outras modalidades em que vale tudo para ganhar. Portanto, nós assumimos como princípio é que a equipa que joga em casa arranja um árbitro, de preferência um árbitro federado, se não for possível um árbitro não federado, porque nós queremos é jogar, ponto. Não queremos internacionalizações, nós queremos, portanto, nesse momento, essa será a dificuldade menos significativa, porque quando nós jogarmos em casa, nós pomos um árbitro, se tivermos que pagar, paga os clubes portugueses, o árbitro, o jogo formaliza. O árbitro será arranjado pela equipa que jogar na Galiza. E isso não é problema porque, mais uma vez, é um torneio sim, todos nós gostamos de ganhar, mas o nosso objetivo não é ganhar, nem é preparar-nos para nenhuma competição, é crescer, melhorar e sermos mais sólidos. E sermos mais sólidos todos juntos, porque podemos ter a certeza, se os clubes da Galiza forem fortes e forem competitivos E os clubes do norte de Portugal forem fortes e forem competitivos, de certeza que vai sair sempre algum projeto interessante com destaque nacional e com destaque ibérico. E até porque não internacional, porque todos nós sabemos, e que andamos, o Alberto sabe tão bem isto como eu, que a qualidade emerge da quantidade e, portanto, nós temos é que melhorar o nível. Passar isto para as equipas mais jovens, melhor ainda. Nós estamos a tentar fazer com as equipas de séniores, porque é a solução mais fácil neste momento, porque há uma logística que não é necessária, por exemplo, são autorizações de pais e estas questões são mais difíceis para os clubes, porque os diretores são amadores. Agora, as competições séniores é sobre o signo da simplicidade e do baixo custo. À medida que as coisas vão crescendo, que surgem entidades a apoiar, que surgem empresas a apoiar, podemos caminhar para uma progressiva profissionalização. Mas isso é aos poucos e é um caminho, não é uma ideia feita de termos já um projeto arranjado e uma coisa organizada. Sí, Alberto, agora que comenta da profesionalización Felipe, como ves o futuro? Antes falábamos tamén das problemáticas de ter que xogar, comentaba Felipe, pois o sábado marchar ás 2 da mañá ou ás 3 da tarde, volver ás 2 da mañá o día seguinte, o problema de marchar tan lonxe e perder un pouco vida familiar. Respecto un pouco dos rapaces, da xente máis nova, crees que están enganchando? Hai futuro para o rugby e hai un futuro esperanzador en canto a unha posible profesionalización, ou é unha utopía pensar que algunha vez pasará como no caso francés, cun organigrama potente detrás e a posibilidade de vivir tamén do teu deporte favorito? Bueno, eu penso que a profesionalización non está agora mesmo nin se lle espera, polo menos en nun tempo prudencial. Primeiro temos que, como un pouco dicía Felipe, crecer realmente as nosas bases. Eu teño moita experiencia tamén no rugby argentino. Dende o amateurismo tamén se poden crear estructuras que finalmente xeneren xogadores de nivel internacional e profesional sen problema. Nos, o que primeiro que temos que ter é moito os pés na terra. Somos os clubes que somos o espazo do rugby que somos, e o que temos que ser, somos os mellores amateurs do mundo. O que temos que ser o mellor amateur que poidamos ser. De aí, sen dúbida, porque o amateur, o amador é o que ama o que fai, non? Si amamos o que facemos, podemos dedicarlle moito tempo, moita profesionalidade e moita seriedade sen necesidade de que sexa a curto plazo. Non, eu non vexo que a curto plazo teñamos a capacidade de xenerar plantillas profesionais, ni moito menos. Tampouco creo que sería unha equivocación, é o meu pensamento, que por suposto respeto o de calquera clube. Penso que malgastaríamos moita enerxía nalgo que iba a deixar moi pouco no real do clube. E o que temos que ser son grandes clubes amadores. Arcos é un exemplo. Arcos é un clube que sempre estivo aí sendo extraordinariamente competitivo no rugby portugués, dende un espazo especialmente difícil, como decía Felipe, o clube máis ao norte, máis alonxado dos grandes núcleos do rugby portugués, e se poden facer ben as cousas. Quen teña a sorte de achegarse a Arcos e ver as súas magníficas instalacións, o serio que é o clube e tal, pode ver como dende o pequeno tamén se poden facer ben as cousas. E eu penso que por aí temos que ir. Penso, non vou falar polo norte de Portugal, pero penso que as nosas realidades son relativamente parecidas. Penso que non estamos nun estadio no que estemos a pensar na profesionalización de plantillas. Pero sí en darlle ás nosas plantillas o traballo máis profesional que se poida dar. Aí sí que ter equipas de preparadores físicos, adestradores, o máis profesionais e máis formados que poidamos. Por aí sí. E iso tamén é vivir do rugby. Por aí penso que sí que non estamos tan lonxe de conseguilo. O outro, se chega, que chegue con naturalidade. Eu tamén vivín algún proxecto destes. que quixeron cumplir máis rápido do que tocaba a profesionalización e, bueno, podes ter uns anos de éxito e non lle vou afear a ninguén, pero ao final normalmente non queda moito despois de todo eso. Entón, penso que somos clubes de uns tamaños parecidos, todos os do norte de Portugal e máis nós. Creo que somos clubes, probablemente se baixamos a Porto, que Dub se son un clube máis con números moito máis grandes, eso sí, pero máis aló, os do norte de Portugal, os clubes dos que estábamos a falar, os clubes relativamente parecidos, e que podemos, como decía Felipe, crecer da man. Que crezca, que haxa moi bons clubes no norte de Portugal, a min todo o que me vai dar é bo. Porque vai haber incluso lugares onde podan xogar xogadores formados por min, porque non pasa nada. Ou ao revés. Cando un xoven xogador de Arcos veña a pasar por calqueira razón da vida un tempo na Galiza, que teña bos clubes onde seguir xogando o nivel que lle daba o seu clube. Somos unha realidade social, somos unha realidade histórica, cultural e xeográfica. E que crezcamos xuntos, penso que non é que sexa bo, é que é a única forma de feito. Porque non vexo outra. Salvo que alguén, oye, chega un multimillonario, deixa ali cartos a tal, e quere formar un clube profesional e traer as. Non o vou discutir. Paréceme moi ben. Aí cada un que fa. Pero penso que non é a nosa realidade e que o crecemento de uns e outros xa non é que queramos que vayan da man, é que ten que ir da man. Felipe, vou xa acabando. Que din os adeptos, non? Que di a afección, están ilusionados, recibides ese feedback, esas opinións deles, digamos que Arcos é un equipo aí consolidado na zona, tendes pois ese público constante, non só familia, senón xente que lle gusta o rugby, aí é un símbolo de identidade no propio Arcos de Valdevez. Que opina a xente aí en Arcos diante de proxectos deste tipo? Nós em Portugal, isto pegando no que estava a dizer o Alberto, a questão por partes, deixa-me responder por partes a tua pergunta. Pegando no que estava a dizer o Alberto, o profissionalismo é um horizonte nem imediato, nem de médio prazo, nem de longo prazo para nós. E isto, se nós fôssemos clubes amadores, este projeto faria muito menos sentido, porque se fôssemos clubes, desculpa, se fôssemos clubes profissionais, porque se fôssemos clubes profissionais, as deslocações é a despesa mais pequena de um clube profissional, porque pagar jogadores, acomodar jogador, e aqui o grande, e ter um jogador profissional é ter um jogador 100% à nossa disposição. Como somos amadores, vamos tentar poupar tempo e poupar dinheiro e jogar com quem está perto. Portanto, não haveria ideia de Pontes do Minho se nós fôssemos clubes profissionais. E em Portugal, e sobretudo falo pelo meu clube, também pelos do norte de Portugal, há um problema muito grande para a profissionalização que se chama futebol. Porque todos os recursos que possam ser canalizados vão para o futebol. Arcos de Valdevez tem um clube que, obrigado pelas tuas palavras, Alberto, que pode ser um exemplo de como se faz algo grande num sítio pequeno, grande numa comparação, porque nós somos um clube pequeno ainda, mas nós vivemos num concelho que tem quatro clubes de futebol. E, portanto, nós disputamos financiamentos públicos com os clubes de futebol e disputamos publicidade com os clubes de futebol e com uma vantagem: os clubes de futebol fazem competições locais e regionais, têm outro impacto com empresas pequenas do que nós que estamos a fazer competições nacionais. Portanto, isto acaba por ser perverso. E, portanto, nós fazemos o melhor que podemos e, fazendo aquilo que o Alberto estava a dizer e bem, não vale a pena sermos maus profissionais, temos é que ser bons amadores, amadores que amam, amadores que sejam dedicados e amadores sérios no trabalho que fazem. Claro que, à medida que o tempo passa, é cada vez mais difícil conseguir isto, as pessoas estão cada vez mais ocupadas, as pessoas estão cada vez mais agarradas ao seu conforto. Para fazer rugby é preciso sacrifício para eu pegar num sábado às 6 da manhã. Ir com a minha equipa e voltar às 2 da manhã, eu não vou jogar, vou só preencher papéis, portanto, a minha diversão é muito, o meu motivo é muito menor do que os outros. Sim, temos que caminhar para uma profissionalização ou semi-profissionalização dos treinadores. E aqui acho que é o grande desafio, que é o desafio de todos os clubes que eu conheço, mesmo dos clubes mais apetrechados, é a falta de bons treinadores. Tendo bons treinadores surgem bons clubes, porque não adianta fazer 40 jogos por ano se não tiver um treinador que saiba o que fazer do jogo 2 para o jogo 3, do jogo 4 para o jogo 5, e que não saiba adaptar os processos. E assim é o desafio que nós temos, não numa base completamente profissional, mas numa base semi-profissional em que teremos de dar um incentivo para as pessoas investirem na sua formação, para estarem cada vez mais prontos e mais aptos a enfrentar os desafios. O meu clube teve um crescimento muito grande nos anos 80 e 90, tivemos a sorte de ter um treinador que era conhecedor e que conseguiu capitalizar o talento que havia aqui, soube perceber algumas coisas, viu que havia aqui um núcleo de potencial e uma situação. Nós tínhamos uma situação geográfica, porque regressava muita gente de países onde se jogava rugby e de cidades onde se jogava, e jogadores experientes vieram cair em Arcos de Valdevez, e ele soube aproveitar isso juntando esses jogadores. Um bocado como faz a seleção espanhola de rugby e a seleção portuguesa de rugby. Vamos buscar os jogadores que estão em França, vamos buscar os que são filhos de espanhóis, filhos de franceses, para os pôr a jogar. E, portanto, nós temos que fazer esse investimento. Agora, esse investimento faz sentido aumentando a atividade e cultivando laços e cultivando uma identidade. Nós temos uma afinidade muito cultural muito grande com a Galiza e, às vezes, só pensamos no jogo e esquecemos de uma coisa que é fundamental no rugby. O rugby é o desporto, é o único desporto que eu conheço que tem uma última parte. A parte fora do jogo é tão ou mais importante que a parte dentro do jogo. As nossas terceiras partes, que não são um pretexto para beber, ao contrário do que muita gente pensa, também são, obviamente, aproveitamos, mas são a forma que nós temos de cimentar os laços que temos dentro do clube e fora do clube com outras pessoas. E é por isso, e o Alberto tão certo como eu gostamos tanto deste jogo, porque este jogo, que é feito de coisas tão técnicas, não funciona se não houver essas coisas fora do campo. Amizade, solidariedade e uma identidade entre as pessoas. Há aqui um passo que tem sido feito, que tem sido através das nossas associações regionais. Tem havido jogos de sub-14, sub-16 e sub-18, e houve um de séniores da Seleção Regional Norte contra a Seleção da Galiza. Agora temos que pôr os clubes a fazer isto para que isto ganhe outro sentido. Uh-huh. A última cuestión, Alberto, bueno, un pouco tamén recordando o que estades todo o tempo dicindo, non, a ese cabaleirismo do rugby, non, sempre ca ameaza de considerarse como un deporte violento cando non o é, e cando fomenta eses lazos que estades vos falando. Hai un respeto impresionante polo árbitro, un árbitro que moitas veces vemos nas competicións de arriba, como explica todo polo seu microfón, como se escoita todo, digamos que son os conceptos totalmente diferentes ao tradicional e sucio fútbol. E despois a cuestión do terceiro tempo tamén, non? Eses lazos finais fantásticos de ver os dous equipos confraternizando e tomando algo para comentar o partido ou que sexa. Sí, pois un pouco dentro desta reflexión, Alberto, non sei, algo que queiras tú subliñar ou finalizar por aí un pouco de cara tamén a previsión deste fantástico torneo como sería o Pontes do Miño. Pois sí, que esas son precisamente as bases que o van facer forte. Ti preguntabas a Felipe como tomaban os xogadores, a afición e tal. Eu penso que é moi atractivo para os xogadores ter tres partidos no ano contra tres equipos diferentes co que normalmente non se enfrentan, Con viaxes que non son especialmente duras no físico, pero que sí que dan ese punto de "estou viaxando a un lugar diferente", penso que vai ser moi atractivo para eles. Ademais, partidos que non teñen ese nerviosismo mellor do resultado actual, de que non, son partidos para outras cousas, para facer equipo, para que os lazos entre os clubes, pero tamén dentro das nosas plantillas, se fagan máis fortes. Nos temos pensado en cada unha desas viaxes facela como un evento especial, que o sintan así, que o xogador que xogue no noso clube diga: "Isto é algo a maiores que me dá o meu clube". Poder viaxar a Arcos, xogar contra xente diferente, e iso sí, temos unha obrigación, aquí a Felipe, que xa sei que non hai problema, animo, temos que facer as mellores terceiros tempos do que se poda, e aí sí que ten que haber competición, a ver quen fai o mellor. Disfrutemos delo, porque eso que sí que a corto plazo imos lle dar ás nosas plantillas. Volver, porque ás veces, ti o sabes, cando estás competindo en categoría nacional, as viaxes de volta son moi inmediatas, e hai unha parte do rugby que é fundamental, que loitamos porque non se perda, pero ao final faise máis curtiña, menos disfrutona, menos. E aquí non, aquí podemos facelo moi ben para os clubes, para os directivos, para os xogadores. E despois, repito unha idea que daba antes, que para nós, para as seis equipas que sacamos isto adiante, creo que ten que ser fundamental. Independientemente do competitivo ou non que queramos facer a curto plazo isto. Isto é unha competición que sacamos adiante seis clubes de dous lados diferentes da raya, que imos facer un esforzo enorme. Eu non podo entender que as institucións, empresas e a xente dun lado e de outro non se emocionen e se este pequeno momento que nos dades dende Allariz se ten que valerme para algo e para decir que aquel que o escoite, aquel que teña contacto con este proxecto, temos que emocionalo, porque é un proxecto fermoso, de persoa a persoa, de pobo a pobo, que quen estea involucrado nelo vai se sentir moi orgulloso, vai ver partidos preciosos con clubes competitivos e ademais vai ver cousas que normalmente non se ven noutros deportes. Sí. Temos algo moi bonito e despois creceremos para onde vayamos crecendo, pero todos xuntos. Felipe, as túas últimas palabras, a túa conclusión, a túa emoción, como está Alberto, estás igual de emocionado? Uma é sobre como contigo, Germán, porque não conheces o rugby. O rugby deve ser a única modalidade que eu conheço. Por exemplo, quando há jogos de jogadores pequeninos, sub-10 ou sub-12, precisamos de oito jogadores. Eu tenho seis. Vou jogar contra o Germán, e o Germán contra o Alberto, e o Alberto vai-me dar dois jogadores deles para jogar com os meus. Vestem uma camisola e fazem isto. Isto é uma coisa que no rugby para nós é tão comum, que nem fazemos publicidade disto. Isto é uma coisa fantástica, porque inclusivamente até aos 12 anos não há, o desporto é misto, não há classificações, as crianças estão lá para jogar e para se divertirem. Ponto. Isto é uma coisa que eu acho que é fantástica no nosso desporto. A segunda coisa que tem a ver com este projeto, eu deixei de jogar rugby já há alguns anos, algumas décadas, mas das memórias gratas que eu tenho do rugby são dos jogos que fiz. Vários foram jogos na Galiza, contra Pontevedra, Vigo, os Mariantes, o Zalayeta e outros, Ourense também, e inclusivamente um torneio de Sevens que havia, torneio de Sevens Cidade de Allariz, que era um torneio de Sevens que houve durante vários anos, em que nós íamos religiosamente, a minha equipa, religiosamente, nós dizíamos: "Vamos planear a época de Sevens". E eu lembro-me da equipa dizer: "Vamos a Allariz". E de fazer, que era uma coisa que desapareceu, de haver aqui uma época de rugby de sete, em que os clubes do norte de Portugal iam a Galiza e os clubes da Galiza vinham a Portugal. Nós tínhamos o nosso próprio torneio e era aqui que nós estreitávamos pontos. Muitas vezes fazíamos muitos jogos nisto. E E eu que deixei 20 anos de jogar, ou mais de 20 anos de jogar, ainda me lembro muito bem disto, com pormenores muito nítidos. Portanto, nós podermos transmitir isto, ou podemos dar esta oportunidade aos nossos jogadores de se enriquecerem, é sempre bom para qualquer um dos lados. Pois Alberto Grifón, presidente do Pontevedra Rugby Club, Felipe Machado, vicepresidente do Clube de Rugby Arcos de Valdevez, foi unha hora de conversa fantástica. Eu penso que os ouvintes que chegaron ata aquí disfrutaron tanto como a nós e se emocionaron, seguro que sí, coa idea deste proxecto tipo Seis Nacións que pode achegar este Pontes do Miño, que pode achegar todo o que significa, todos eses valores que significan e que traen consigo a práctica deportiva e a circunstancia tan significativa histórica, cultural, lingüística, social que é Galiza e norte de Portugal. Un forte abrazo, obrigadísimo aos dous e que vaya todo moi ben ca Liga. Unha aperta enorme, moitísimas gracias. Estás máis que invitado a que volvamos a toparnos se ti queres cando empece isto. E como collo, ten toda razón Filipe, eu acórdome tamén de xogar o Seven de Allariz. Hai que volver a facer o Seven de Allariz ou, por que non, un partido do noso campeonato en Allariz. Non sería un mal lugar para facer un partido. Propóñovos desde aquí, e que me disculpe aquí a alcaldesa e compañía, mas seguro que sería moi fácil un campo neutral fantástico, un partido entre Pontevedra, debería abrir o torneo Pontes do Miño, Pontevedra e Arcos aquí en Allariz, sin ningún problema. Aceito o desafío. O desafío está aceito da nosa parte. Un placer e ata sempre, forza cos vosos proxectos. Un abrazo. Seguimos a falar. Un abrazo. Moi ben, pois ata aquí esta entrevista con Alberto Grifón, Alberto Fernández, do presidente do Pontevedra Rugby Club, e con Felipe Machado, do Arcos Clube de Rugby, Clube de Rugby Arcos de Valdevez, o vicepresidente do clube portugués. Foi unha maravilla falar hoxe de deporte transfronteirizo, de ilusionantes competicións que se poden abrir a un e outro lado do Miño. Recordade que pola nosa banda estamos en Radio Allariz 107.2 da FM todos os sábados de 12 a 1, a redifusión os sábados ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde, aquí con Carlos nos mandos técnicos, coa súa paciencia e o seu bo facer. Estamos tamén nas redes, en Facebook, en Twitter, en Instagram, seguídenos, comentádenos o que queirades no correo tamén galiportuspodcast@gmail.com. Estamos, como non, a hora que vos apeteza nas plataformas digitais, en iVoox, en Spotify, en Podgalego e en Apple Podcast. E estamos, pois, atentísimos a todas as novidades, a todas as temáticas, os tópicos galaico-portugueses para este verán e para a época que nos sigue. Hoxe acabamos cunha música moi boa que encaixa perfectamente coa cuestión rompedora dun deporte tan noble como o rugby. Marchamos coa banda da Loba co seu tema Abrente. Chao, chao, obrigado. A lúa espreita dende a varanda, a noite vaise e o galo canta.